A socialista Marta Giraldez foi elixida alcaldesa de Meis cos 5 votos a favor do seu grupo e o apoio do único edil do BNG. A nova rexedora, primeira da historia democrática da localidade que non é do PP, quixo que o seu primeiro acto fose en defensa da diversidade, pendurando do balcón do consistorio a bandeira LGTBI. Giraldez marca tamén como prioritarios os servizos sociais. Empezaremos a traballar en servizos sociais, que estamos moi preocupados, e empezaremos a traballar en tantos e tantos proxectos. Temos en 3 semanas a festa dos Callos, por exemplo, aquí en Meis, e vamos a sacar adiante unha festa tan importante para o noso concello. Gonzalo Durán sume segue en Vilanovo. Popular xurou o seu cargo coa man sobre unha Biblia despois de recibir o apoio dos 10 concelleiros do seu grupo. O rexedor leva no cargo dende o ano 95 sempre con maioría absoluta. Para os vindeiros 4 anos tamén quere darlle prioridade á cuestión social. Creo que tenemos que recuperar en Vilanova, en Galicia, en España, en Europa, el estado del bienestar que se consiguió en los años 70 y 80. Creo que ese es el objetivo de todos los políticos. También con mayoría absoluta fue investido Telmo Martín en Sanxenxo. Popular, a pesar de contar con 10 dos 17 dis do pleno, quiso tender ya man a las formaciones de oposición para buscar consenso en 3 asuntos: turismo, seguridad e empleo. Tender a man a oposición, puesto que hay temas no noso concello que son importantísimos, e independentemente das diferencias ideolóxicas que temos cada un de nós, é certo que hai 3 temas que son para min fundamentales para o noso concello. En Ribadumia, ademais dos 8 votos dos independentes que contan con maioría absoluta, David Castro recibiu tamén o apoio do único edil do PSD Gana Corporación, que a toda agora cogobernaba a localidade cos independentes e Somos Ribadumia. Pepe foi un aliado na anterior legislatura con nós moi forte, nos apoiou en todo, é unha persoa que sabe facer equipo, é unha persoa que sabe traballar por todos os veciños, e a verdade que hoxe que nos apoiara, que me apoiara a min para ser alcalde, a verdade que lle estou agradecido. Emilia García, por último, o socialista Alberto Varela tomou posesión do cargo recoñecendo a labor de todos os alcaldes e concelleiros que en algún momento pasaron por Rabella. Aquí están alcaldes e alcaldesas representando aquelas corporacións, pero tamén os que nos últimos 4 anos dedicaron tanto tempo e vontade a traballar neste pleno. No seu discurso, socialista que vai gobernar con maioría absoluta nos vindeiros 4 anos marcou como prioridades, entre outras cuestións, a creación dun novo centro de saúde, o desdobramento da estrada a Pontevedra ou a aprobación do Peixón.